Rematada a competición ligueira e dada a gran cantidade de equipos que había na zona, a Federación Galega determinaría, por primeira e única vez na historia, a organización da Copa de Arteixo, torneo no que o Catuxa iría eliminando sucesivamente ao Pastoriza na primeira ronda, ao Peñarol de Lañas en cuartos de final e ao Larín en semifinais antes de enfrontarse ao Oseiro na final, que se disputaría o mércores 11 de agosto de 1965 nun ateigado campo da Granxa da Coruña. Cun 11 formado por Suso, Emilio, Marcelino, Antonio, Chucho, Rizo, Domingo, Fernando, Machelas, Raúl e Pelé, o Catuxa gañaría aquel partido por 2-0 con goles de Fernando e Marcelino, conseguindo deste xeito o seu primeiro título oficial. A única copa que se xogou que era a Liga Arteixana, porque a Liga Arteixana estaba composto por Arteixo e Laracha, non nos olvidemos. 18 anos deviam ter bem, porque não chegaria a ele, eu não chegaria a ele, não. Eu sei que fui ao campo da Granada, se chegara de Cajón, esse que digo do Cajón, chegara de Villarudís o Fernando Villarudís, o Rubio de Villarudís, que está casado em Cajón, esse daquela soava Senete, soava Moreno, os portugueses soava este um que havia que era um caminhoneiro, aí na casa de Pistão, que era asturiano. Chamava-me ele, menos era Pepe, me parece. E xogaran contra o Oseiro. Ganaran, creo que foi 2-0, me parece. E primeiro, un partido anteriormente, tamén xogaran ali, foron contra o Peñarol de Lañas. E tamén ganaran, tamén o Peñarol. Creo que marcara o Rosalir, me parece, o Callón, non sei que fora outro, me parece. E xogaban daquela, xogaban os do Portajo. Había, creo que eran tres ou catro do Portajo, xogaban aquí no Catuxa. E tamén se xogaran na Granxa. Na Copa, ou sea que é o torneo da zona de Arteixo, e ganamos nós ao Oseiro na Granja, no campo vai da Granja. 2-0, esa acordo ben. O primeiro que eliminamos foi ao Pastoriza. E despois eliminamos ao Peñarol, que ainda se nos fixo imposible, porque aquí na Catuxa ganaron eles 2-1, o Peñarol. E despois, en Lañas ganamos nós tamén 2-1, o día da festa de Lañas. E tivemos que ir á Granja xogar o desempate, e ali ganamos nós 2-1. E despois xogamos a outra eliminatoria co Larín. Ao Larín xa ganamos aquí, creo, 4-0, e despois tiña o campo lá arriba da capilla, non sei que. E ali ganamos 5-0, tiñamos moito máis equipo que eles. E despois xogamos a final co Oseiro. E o Oseiro eliminara, creo que foi o que eliminara o Peixaco. E foi cando ganamos a Copa na Granja. Zona del Viña, ou Continente, ou por ali estaba o campo. Que ainda era todo de gravilla como este. O campo era largo, era todo de gravilla. A festa fixémola na de Xaquín, porque daquela non había outro bar aquí. Han hecho unos grandes partidos, se ha jugado una gran final con una asistencia de mucho público celebrada en La Coruña, en el campo de la Granja. Y bueno, fue un gran éxito para el pueblo, hubo una gran alegría y yo lo celebré con todos ellos. Foi algo moi emocionante, porque non se lembraba aquí, ademais o Catuxa pois era un equipo, non sei os anos que levaría fundado, pero que ganara esa copa.